Moitas grazas, Malores, pola túa extraordinaria presentación. Agora creo que temos un tempo para facer preguntas do público, non, Quique? Temos 10 minutos, 15 minutos para... Se alguén do público quería preguntar algunha cousa a Malores, algunhas cousas que dixo eran descoñecidas para min e creo que para gran parte do público, grazas polos contributos, e algunhas poden ser incluso un pouco polémicas, non sei se alguén quere entrar na conversa con nos. Quique. Escoita. É que temos que usar o micro por cousa para que poidan recoller a voz. Si... Sí, vai. Parabéns e moitas grazas pola presentación tan bonita, tan que se podían comentar, incluso algunhas discutir do que dixeches. Eu, como estou agora relendo a correspondencia con Lapa, que me... pois aí saltoume un par de comentarios, non por decir algo, por si, bueno, para que non marchemos así sin máis. Unha que fai referencia a esa crise del riego do 51. Porque na Lapa tamén lle di, a finais dese ano, tamén o anima de que non o deixe, de que non se lle ocurra ir a América, de que... E eu non sei se iso pode ser unha crise persoal, por algún motivo privado que non coñecemos, ou se terá que ver algo coa publicación da historia da literatura galega, porque é un pouco próxima a esa data. Se el, o mellor, esperaba outra recepción dese libro, algún comentario de algún colega sobre a obra que a él non lle, bueno, que lle pareceu que desvalorizaba o seu traballo, non sei, ocórreseme esa posibilidade. Outra cousa así máis de fondo, que o enfoque que das ti como del Riego como ideador, bueno, eso sí que aí temos que falar un pouco máis, porque é moi curioso cando un lee, agora por exemplo no caso de Lapa, temos as cartas de Lapa a El Riego e temos polo menos algunhas das cartas de Lapa a Piñeiro, pero eu, por exemplo, cando eu escribí o meu libro sobre a cultura galega no franquismo, correspondencias moi por exemplo, as de Carballo Calero con Del Riego con Piñeiro. As dúas, tanto o caso de Lapa como no caso de Carballo, dan a mesma sensación de que Del Riego era o que lle comentaban cousas prácticas, por exemplo, relacionadas ca xestión da publicación, ca corrección das probas, coa imprenta, con non sei que, con non sei canto. No caso de Carballo, pola historia da literatura galega, no caso de Lapa, polas cantigas de Escarnio Maldiser, e a Piñeiro reservaba máis intelectuais, non? Que che parece este autor, como enfoco este tema, tal, quero dicir que seguramente xa houve un certo encasillamento xa do propio Del Riego nun papel moi operativo, non? Máis que nun papel ideador. A mí chocoume moito, por exemplo, porque eu tamén tiña esa idea, en parte porque vas lendo e vas te decatando como tratan os seus propios coetáneos. Chocoume moito cando lín os artigos del, ti citaches o de no que anuncia Grial no 49, que de alguna maneira está a idea de Grial aí, pero logo están os que anuncia prácticamente Galaxia, que está en prácticamente ves ali o programa de Galaxia. Entón, aí temos un Del Riego, efectivamente, que non sei se ideador, pero proxectista, claramente proxectista. Entón, non sei se eso será, Malores, eso pregunto a ti, unha certa evolución que pasa dun período máis proxectista a un período máis de maquinista, ou é simplemente un papel no que se foi el encasillado? Non sei, a ver, que opinas ti desto? Pois,
Ao mellor hai algo de todo, non sei. É certo, non? Que neses anos pois aparece o Día das Letras Galegas, aparece no 48, xa é o da revista, e o da editorial, o prospecto que ele elabora, pois están as liñas, pero é certo que logo pois el vai asumindo outros papéis e quizáis simplemente hai unha distribución de funcións e entón pois el era o Piñeiro director literario e el pois estaba en Vigo e polo tanto facía outro tipo de funcións de edición pero non deixaba de facer a de contacto, non deixaba de facer pois os prólogos ou comentar cos autores. Eu creo que sí, sobre todo de cara fora, non? Pois tiñan claros os papéis de director literario e tal, pero el sempre asumiu outras tarefas e aí estaba e xustamente a el molestáballe moito que só encasillasen ali. O mellor foi el, efectivamente, non? Porque era unha persoa moi activa e que enseguida botaba para adiante e que que pasaba a mesa, non? Polo tanto, pois ao mellor había parte de culpa nese encasillamento del, que tamén moitas veces reivindicou que traballaba moitísimo, que facía moitas horas, que dormía pouco. Iso está nas súas entrevistas, pero é verdade que ao final da vida el reivindicaba máis que había que se esqueceran de repente de que só traballaba, só estaba coa carreta, non? É que eu tamén ideei isto e fixen isto e escribín isto e claro, son algo máis que o traballador, non? E a veces lía cousas e eu lembro de molestarse moito porque non lle daban o papel que el tiña, non? E é certo que era xerente e o mellor iso encasillou no máis, non? De cara fora que un director literario, xa polos propios títulos, non? Ser xerente implica unhas connotacións e é certo ademais que logo el utilizárono para artes gráficas, que tamén era algo máis de traballo de obra, entendámonos, non? Pero había que botar adiante aquilo. Quen vai ser? Pois el, non? Iso non quere dicir que detrás non haxa un discurso, un pensamento e un discurso, pero utilizaban un pouco así de comodín de traballador, porque é certo que lle dedicaba moitas horas, non? Pero iso non nos debe facer esquecer que tamén pensou, ideou outras moitas cousas. É compatible, eu creo, as dúas ideas, non? Pero compre reivindicar tamén eses artigos, eses pensamentos. Moitas grazas. Mais preguntas ou comentarios ao fío do que acaban de dicir Quique e Malores? É que eu creo que hai moito aí. Neste dúas posicións hai máis do que... Pero sí, eu son só moderador, entón non vou dicir nada. Sí. Hai tempo. Non sei. Digo, porque... Didi. No, preguntábache porque non sei se conectar de alguma maneira o que di Quique, a súa situación anímica despois da non recepción ou do modo en que a historia da literatura galega do 51 foi lida, non? Ou non foi lida ou foi apreciada. E o mesmo feito de que ti comentaches na presentación do seu lanzamento de Galaxia, digamos, neses mesmos anos, que eu entendo que non estaba profesionalizado neses anos, non? Que el profesionalízase como xerente de Galaxia nos 60. Entón, se ten algo que ver... Pero ele estaba en Galaxia, porque, quero dicir, Cunqueiro publica o Merlín no ano 55 e aí está Del Riego, aínda que non ten cargo, digamos, claro, non? Pero eu veo que o núcleo de Galaxia está máis preocupado pola poesía que pola narrativa. É un pouco tamén coherente coas recensións que el fixera La Noche. Ao revés. Non? Ao revés. Víctor. Pero creo que hai que abrir un pouco... Unha das acusacións que lle fan a Galaxia neses momentos é que Galaxia me orientaba moito o discurso
intelectual e creativo cara a prosa e cara incluso cara ao ensayo e a narrativa. E a poesía un pouco considerábase que xa tiña como un territorio gañado. E incluso unhas editoras que estaban xa publicando, etcétera, non? Bueno, e é unha acusación que anda por aí cando eu dirixía edición, no, cando estaba, bueno, xa non me acordo. Pero hubo un debate cando Xerais publica pola súa conta Longa noite de pedra con na editorial Salnés, e alguén di dende Xerais que eso non era de Galaxia, que era unha iniciativa de Francisco Fernández del Riego e 2 ou 3 amigos para poñer en marcha unha liña de creación que Galaxia desatendía. Claro. Eu creo sinceramente que era que non era correcto, digámoslo así. Pero, bueno, era algo que abollaba no aire e que algunha xente, pois, espallaba, non? Pero nas actas da editorial, nas que non está don Paco, porque non era, porque el renunciara, sí que hai varias ocasións en que Emilio Álvarez Blázquez, que logo está na colección Salnés, ¿no? Propón poesía. E dixelle que non, é dicir, que hai unha liña na editorial de que, bueno, iso ahora non toca. Clara, e que ademais está capitaneada por Ramón Piñeiro. Claro, entón iso ahora non toca. E o grupo, hai unha fotografía moi que eu sempre fago referencia a ela nos Ancares, creo que nos Ancares, onde está Fole, García Sabel, Celestino Fernández de la Vega e tal. Ese é o grupo de pensamento do discurso intelectual do ensayo, que era unha cousa que obsesionaba. Fole, aí está, pois, eso, cunha man metida na chaqueta e a pava e a colilla. Creo tamén está don Paco aí, non? Sí. De feito, é a portada do seu... Sí, é a portada. Aí están, creo que hai dúas cousas por resumir. Unha, eles están levándolle claramente contraria a Damaso Alonso cando no 50 publica aquela entrevista na que di que é unha lingua maravillosa para a poesía, pero que non vale a pena escribir en galego, novela, nin filosofía, nin nada de nada. Entón, no, pois sí. E agora vas ver como sí. Porque eles entendían que o franquismo podía máis ou menos asimilar que existise unha literatura poética en galego, pero non outro tipo de literatura. Bueno, demostra que tiñan razón que o animal aquel de Madrid, Aparicio, cando queren traducir a Heidegger e poñen nos cadernos Grial textos de literatura, de filosofía, e no, quieren poner la filosofía de Heidegger al ritmo de gaita. Eso era donde doía. Aí era donde doía, por aí veñe a saída da revista. En eso, ademais, eles están retomando, porque moitas cousas se están retomando xeración nos, claro, da xeración nos. Na nosa terra, cando empezou a sair no ano 16, nun dos primeiros números da nosa terra hai un recadro precioso que di: suscriptores e colaboradores, non nos envíen poemas. Esta publicación non é para poesía, porque, esta frase encántame, os problemas de Galicia non caben en oitavas reais. E eu creo que esta mentalidade está, eles teñen moi presente ese proxecto, ese programa. Bueno, sempre estou enrollando. Entón, bueno, pois deciden que iso, aí é onde digo eu que el tamén pensa e actúa e deseña e decide botar adiante a colección un pouco a marxe da editorial que non o apoia, non o apoia unánimemente, non? Porque si hai poesía, publicaron a Pimentel, publicaban certas cousas, pero non... Publicaron e inventaron un pouco a Pimentel, non? E publicaron e inventaron un pouco a Novoneira, non sei. Claro, publicaban só certas cousas, entón eles ven que reciben moita poesía e del Riego, aí é Celso Emilio e Emilio Álvarez Blázquez crean a colección Salnés. Por iso digo que eles non só executan, non son só traballadores de Galaxia, non? Pero eso non se senta, non? A ver, Pimentel sai en Benito Soto. Sí, bueno, e antes.
Claro. Sí, bueno, pero eu digo Claro, o que publicaba Galaxia. Sí, sí, A partir pero- dos 50 de pero- poesía, pero non? quen inventa Reducíase a moi Pimentel- poucas cousas moi escollidas. Iso é o que eu me refiro, publicaban moi Bueno, poucas cousas e chegaban moitos orixinais, entón eles deciden, e aí é onde digo que el non só é un traballador de Galaxia, traballador entre aspas, senón que tamén toman decisións e vai a marxe en algunhas cousas, non? Claro, pero eu estaba pensando, Salnés é nos 60, ¿no? Nos 61 en adiante, Sí. ¿no? Estaba pensando máis nos anos 50 estrictamente, non? Claro. Máis que nos 60, ¿no? Pero bueno, non... Sí. non E estou non a parecer- pensar a verdade da historia de Galicia, porque eu sí que li moitas cartas, eu no seu momento, cando falei con el, non lera, non fun consciente diso, non yo preguntei, polo tanto, pero non hai en ningunha que eu coñeza donde se explicite algo máis de que pasou nese ano 51. Pode ser, a verdade é que eu non pensara na polémica, que foi unha polémica grande, non, da historia da literatura. Hai ali unha... Pablo, sí. Sí, sí. En relación co que decía aquí, que eu creo que é un pouco o fío que amaga con tirar del o moderador, cinguíndose ao seu rol de moderador. Eu creo que hai unha diferencia, non sei, Quique, sobre o investimento que hai na posta en circulación, tamén na liña do que dicías, Malores, de unha serie de textos de narrativa e de ensaio, o feito de que a poesía xoga un papel central, e de logo nos anos 50, nunha pola sen a que non se pode entender a explicación que Galaxia fai da diferencia galega, que é a filosofía da saudade. Entón, do rol que a poesía xoga no artellamento de todo o no filosófico de Galaxia nos anos 50 é o pouco esforzo operativo que se fai neses anos, non pouco necesariamente, para a publicación de poesía, non pouco porque isto Ale sabe o mellor camín, dende logo, non se pode entender a relación entre filosofía e poesía en Galaxia e en Piñeiro sen textos como, por exemplo, o prólogo de Novoneira. Entón, non se pode pensar que por pouco volume é pouco importante o rol da poesía nos 50 en Galaxia. O que pasa é que, evidentemente, na liña do que decía aquí, que está sempre nos textos de Piñeiro nos que explica a traducción de Heidegger, non? É dicir, hai unha resposta a un contexto, pero no cal se pensou, teño a impresión polas fontes que accedín, que era máis urxente propiciar unha serie de xéneros, pero a poesía está todo o tempo na cerna da explicación da diferencia histórica a través da filosofía da saudade, do sentimento de paisaxe e da súa elevación a un estado sublime a través da poesía, non? Penso eu, non sei se ese é un no un pouco Malores, Quique falabades un pouco deso, parecíame que se o levamos a volume perdemos de vista un pouco o que está no valor da poesía dentro dos textos e dentro da explicación que Galaxia fai da diferencia galega. Valores. Si eu falaba de volume por o que dicía, non? De que escollían, efectivamente, hai unha escolla moi bueno, pois rigorosa, non? Da poesía, porque publicase pouco, pero o que se quere publicar, porque se quere trasladar, por suposto, un discurso. Falaba de cantidade porque eles falan de cantidade, dicir, chegan moitos orixinais de poesía, seguramente moitos máis que de narrativa ou de ensaio, e a iso non se lle dá saída. Por que? Porque se escolle, e é normal, é unha editorial que está comezando, que ten os recursos que ten, e, polo tanto, escollese. Pero niso non está de acordo, nesa escolla non está de acordo co director literario, que quen escollería era Piñeiro, evidentemente, que para iso era o director literario, pois este grupo, non? Emilio Álvarez Blázquez, xa digo, expresa en varias actas anteriores,
e Del Riego, que entende que a poesía pois é un xénero que tamén hai que pois mimar e publicar máis, non? E aí é onde nace a colección Salnés, pero non porque Piñeiro pense que non é importante a poesía, non? Senón que, bueno, nese momento el ten unha consideración e ten unhas prioridades, porque claro, é unha empresa cos recursos que teñen, seguramente noutra situación publicaría máis, pero ten que publicar o que ten que publicar e entón dalle prioridade a outros textos, non? E a determinada poesía coa que quere marcar un discurso, claro. A ver, eu estou, claro, Valores aquí estamos moi en sintonía porque ela fixo a tese sobre ese período e este tema, pois falámoslo moito. É decir que Piñeiro non lle daba importancia á poesía é aberrante, o sea, Piñeiro consideraba a poesía como a expresión máis maravillosa, máis, en fin, tiña un aprecio extraordinario pola poesía. Pero fixadevos que escolla, claro, Pimentel, son palabras maiores, Sombra de aire na herba, que ese libro é, en fin, indiscutible en todo punto. Novoneira, Oseiros, é que claro, Piñeiro non estaba en contra de publicar poesía, explico unha hora Valores, creía necesario priorizar cousas, fixadevos, os volumes de ensaios sobre a paisaxe, logo as fichaxes, bueno, por suposto Rosalía, a saudade, a paisaxe, logo as fichaxes polas que se matan a facer, Rof Carballo, García Saber, Celestino Fernández de la Vega, o segredo do humor. Visto cos ollos deles, eu creo, ata onde eu sei, entendo, esa era o principal desafío que tiñan como proxecto cultural e como proxecto lingüístico referido ao galego. Isto non quería decir para nada que eles minusvalorasen a poesía, ninda, Piñeiro era, vamos, adoraba a poesía, o sea, unha cousa. Eu non dixen que minusvalorasen a poesía. Non estou polemizando contigo, estou a ver, estamos facendo... Eu entendo porque, por exemplo, é ben coñecido que Manuel María enviaba un montón de orixinais, eles non o consideraban, non? Manuel María, eso un pouco porque veían que Manuel María, que de moi novo estaba enviando orixinais, pois escribía pois como escribiu toda a vida, de un modo pois moi intenso e moi tal, a eles non lles encaixaba o que querían facer. Entón na correspondencia, sobre todo incluso por el mesmo Manuel María dos anos 50, que parece que son moderador, digo para aclarar as cousas, pero sin embargo a aposta por Pimentel e Novoneira é moi clara, non? Pois o do narrativo pois xa falamos estes días, non? Pero bueno, eu preguntaba sobre como dixeches isto dese alonsamento e tal, e despois o regreso con Salnés, pois te preguntaba, claro, e tirase moita importancia, eles non mencionaron moito isto ao papel dele en Salnés, non? Como Salnés como contribución de Don Paco a proxecto de Galaxia, non? Bueno, eu creo que é importante, pero máis que importante, iba un pouco nese discurso de que el dentro de Galaxia non só pois acataba, mira, hai que publicar isto, corrixe, ou senón que tamén tomaba as súas decisións e ás veces non estaba en total, sí, pero iso non quere dicir nin que se levase, non estou dicindo iso, simplemente pois que había un criterio diferente e daba unha saída diferente. Bueno, hubo un pouco de polémica, polo menos conseguimos o obxectivo que propuxéramonos, pero non sei se hai algunha pregunta ou comentario máis, seguro que hai, sino para estes días ou... Estamos, bueno, pois, moitas grazas Malores, moitas grazas Quique, Pablo, Víctor. Hai unha, non sei se oportunidade de falar con Paco de Riego deste tema, que o papel de Paco de Riego na fixación da normativa ortográfica nese período de a normativa Galaxia, como iso influe na construción do discurso literario de toda esa época e casi que de varias xeracións. Sí, el facía ese labor de editor, non? Ese labor que xa fixera na imprenta Nós con Ángel Casal, como dicía, e el sempre contaba que cando lle chegaban os orixinais pensaba sempre en como alixeirar
a grafía. Para el era moi importante que persoas que non estaban alfabetizadas en galego, que era toda a poboación, lóxicamente pola época na que estábamos, tivesen un acceso doado aos textos, e para iso, pois, para el era fundamental suprimir apóstrofes, circunflexos, todo aquilo que distorsionaba un pouco a grafía, e iso é o que fai, non? Un pouco nesas normas, por exemplo, do Seminario de Estudos Galegos, que eran unhas normas que complexas nese sentido, pois alixeiralas para que fose máis accesible. El sempre pensa na accesibilidade e en chegar o que pon no ano 48, non? A un maior número de xente, a que tamén que a literatura chegue a todas as casas. Hai algún texto no que di que se terían que encher as casas de libros galegos, pero de libros de interese, non de reliquias, e tamén dunha revista que os difunda e que visibilice a cultura galega. É dicir, soñaba con que as casas estuveran chas de libros, e para iso, nun momento en que o ensino non achegaba o galego e non achegaba a lingua, pois o que intentou era nesas correccións, non? Alixeirar de trazos a grafía, non? Porque logo é certo que, home, sí que tamén tomaba algunhas decisións máis alá, pero case a lingua non a tocan, non? E a veces ves nun mesmo texto dúas opcións que conviven de dous bloques distintos e deixan asir, non? Pero sí era importante de cara á lexibilidade, non? Non é que podemos pechar. Bueno, moitas grazas Nada, outra grazas vez, a moitas vos. a todos. Vémonos mañán entón creo que ás 9:30 da mañán, non, ás 10:30 da mañán aquí neste salón. Moitas grazas e boa tarde.